Se falamos de panos de papel, tarteiras para guardar restos de comida ou cacao para botarlle o leite, seguro que lles veñen á cabeza marcas moi concretas. Algúnas son de tan uso común que ata entran nos diccionarios directamente. Pero iso non quere dicir que empresas da competencia poidan usar eses nomes. O caso máis recente, o dos donuts. Estes días de frío este xesto é habitual, pero como se chama o pano co que limpamos o nariz? Kleenex, pode ser? Clean. E que ingrediente utilizamos como espesante? Maicena. E para que non se nos esqueza un apuntamento? Un posit, sí. Poderíamos falar tamén de aspirina, colacao, velcro, tupper ou rímel. Son marcas comerciais que están na mente do consumidor e utilizamos para nomear produtos xenéricos. Algúnas mesmo están xa no dicionario da RAE. Iso significa que se poden utilizar sen limitación? Segundo o Tribunal Supremo, non. Así se reflicte nunha sentenza a raíz do preito entre Bimbo e unha competidora polo uso da palabra donut. Diferentes empresas o utilizan porque é un xenérico. A marca rexistrada está claro que é dunha propiedade dunha empresa, neste caso de Bimbo. É o argumento principal que utiliza o Tribunal Supremo para dar a razón a Bimbo neste caso. E é que as outras empresas beneficianse do poder de atracción da marca. Colocar un produto novo na mente do consumidor costa moito traballo e moitos cartos, moita inversión publicitaria por parte das empresas. E as demais marcas aproveitan ese posicionamento do produto no seu beneficio. Entón, ter unha marca tan popular beneficia ou prexudica? Para la marca debe ser un orgullo, al final son tan reconocidas que todo el mundo las conoce así. Un orgullo, no, porque se ha globalizado, es tan conocido. Sí, pero con matices. É un orgullo porque consigue ser o líder, pero cando non se diferencia de outros produtos, significa que os demais van a ter o mesmo beneficio que a ti cando ti fixeches esa inversión publicitaria e na mente do consumidor.